O alumnado de primeiro de bacharelato quere xerar reflexión para concienciar, sensibilizar, identificar e prohibir as violencias de xénero que teñen lugar coas novas tecnoloxías, redes sociais e internet. É a violencia exercida dunha forma deliberada mediante o uso de TICs. Ameazas, insultos, difamación, acoso psicolóxico ou acoso sexual. Querer manter contacto continuado con alguén mediante redes sociais e outros medios TIC, cando a outra persoa manifestou claramente que non quere ter ese contacto. É unha práctica que consiste en difundir información ou imaxes comprometedoras dunha persoa con intención de humillala ou facerlle dano. Non difundas contidos vergoñenzos. Nunca conectes a cámara web con desconocidos. Promova a cultura de violencia digitais cero. Non compartas datos personais nin máis con desconhecidos. Ante unha ameaza ou extorsión, denuncia.